todas. Hoxe é un día moi especial por dúas razóns. A primeira, porque imos celebrar o Día Internacional da Muller Traballadora, que se celebra sempre o día 8 de marzo para reivindicar a igualdade entre mulleres e homens. A segunda razón é a visita ao noso colexio dunha mestra e escritora defensora incondicional da igualdade no mundo. Temos con todos nós a Paloma Rodríguez, a escritora do libro O País dos Mandóns. Benvida ao noso cole. Queremos amasallarte con a interpretación do teu libro O País dos Mandóns, que nós, a la pasada de sexta, fixemos con moita paixón. Agradecer a todos os nenos e nenas que aportaron as súas ilustracións para este conto defensor da igualdade. Paloma, esperemos que che guste. O País dos Mandóns, escrito por Paloma Rodríguez e Cristina Justo. Ilustracións de Esfera Traoré. Lectura de sexto curso. CEI Plurilingüe de Andrade, curso 2019-2020. Había unha vez, moi lonxe, pero que moi lonxe, un extraño país. O País dos Mandóns. Un país onde, como podedes imaginar, lles gustaba moitiño mandar. Nese país tan extraño sucedían cousas tamén moi extrañas que a xente non comprendía. As nais, as aboas e as nenas só podían facer unha cousa: traballar e volver a traballar na casa. Facían as camas, cociñaban, pasaban o perro, lavaban a louza, lavaban a roupa, barrían. So I guess I gotta stay now. Oh, someday I'll make it. Todo o día traballaban e traballaban. E non lles daba tempo a divertirse en nada. Non podían sair de paseo. Non podían facer gimnasia. Non podían ir á piscina nin á praia. Non podían ir ao cine nin ao teatro. Non podían tocar música. Non podían ler libros nin o xornal. Non podían ir en bici. Non podían facer excursións. Walking downtown, looking for a better place. Iso non lles gustaba nada de nada. Por iso, ás veces, estaban tristes e outras veces estaban moi, pero que moi enfadadas. Tampouco os papás, os avós e os nenos estaban felices. Non.
lles gustaba nada non poder ir coas mamás e as avoas ao cine. Non lles gustaba nada non poder ir á praia, non poder ir de excursión, non poder ir en bici, coas mamás, coas nenas, coas avoas. Así, no afastado país dos mandóns, Ninguén estaba contento. así que decidiron que era preciso facer algo para mudar as cousas. O primeiro que fixeron foi xuntarse todas e todos na casa do Olimpia. E pensaron, falaron, ata que Celia e Félix dixeron: Non hai máis remedio, non hai outra solución. Temos que falar co señor Mandamás. Que o señor Mandamais dáballes un pouco de susto. O señor Mandamais mandaba no país dos mandóns, axudado polos seus secuaces. o señor Capitón, o señor Ameazo, o señor Non se pode, o señor como eu digo, o señor quedas na casa, o señor ti non vas. Entre todos eles fixeron as normas do afastado país dos mandóns. E puxéronse en camiño o día 25 de novembro nunha longa fila india de pais e nais, avós e avoas, nenos e nenas, que ían en misión especial. Cando chegaron ali, contáronlle ao señor Mandamais e a todos os seus secuaces as cousas coas que non estaban nada de acordo. E todos eles puxéronse moi anoxados e coas caras vermellas de carraxe dixéronlles que esas eran as normas e había que cumprilas. Nos conquistadores, brillantes activistas da vida cotidiana, de los que resisten. Entón, Inés tivo unha magnífica idea. Vamos votar o que queremos facer. E votaron. Tu país, tu lugar, las historias, Votaron que todas e todos querían ir en bici, e á escola, e ao cine, e á piscina, e de excursión. Votaron que querían leer libros e o periódico. Votaron que querían tocar a pandeireta, o piano e o violín. Votaron que querían cociñar.
e pasar o ferro e facer as camas ás mamás e aos papás, as nenas e os nenos, as aboas e os avós. Votaron que non querían que mandara o señor Mandamais no seu país. E escribiron todas estas novas normas nun papel lila, a Constitución. E asinaron unha a unha e unha a unha. Pensaron e decidiron que un país no que as nenas e os nenos están contentos, no que as nais e os pais colaboran xuntos, No que os avós e as avoas non están tristes, tense que chamar O país da igualdade! música. Lovely, Billie Eilish. Marmelo, Matriarcas, Guadigalego. Intérpretes. Narradores, Mar e Mauro. Mulleres, Amara e Sarai. Homes, Bruno e Fernando. Celia e Félix, Dafne e Lucas. Presentadores, Lucía e Iago. Imaxe e son, Aro de Carmen. Agora, para finalizar, gustaríanos que nos explicases como fuches creando este fantástico conto e como te sentiste para nos explicar. Bueno, primeiro, eu quero darvos as gracias por este traballo que a mí me ten profundamente emocionada. Encantoume como fixeches. E eu son mestra, son profe, estaba dando clase, ademais, en educación infantil, con nenos e nenas, como estas pequeninas e estes pequeninos, e tiña que explicarles o que era o 8 de marzo, como explicarles a nenos e nenas tan pequenos o que significa vivir en un país donde as mulleres, as nenas, as aboas non tiveran a igualdade de oportunidades que tenes agora e que estamos conseguindo agora, pois a través dun conto. Entón, fomos pensando, Cristina, a miña compañeira e máis eu, en facer un conto de mandóns, porque eso creo que todos os nenos e todas as persoas comprenden ben, que hai xente que manda, que non deixa libertade. E así naceu o País dos Mandóns. E despois coñecimos tamén a Estela Ribé, que é a fantástica ilustradora que fixo esas caras tan cheas de carraxe, tan enfadadas de todos os mandóns. E coñecimos tamén a Miguel Tobal, que é o que leva a editorial Embora, que se animou moito a facer non este libro solo, sino toda a colección, porque no cole no que traballaba eu, no cole de Ceitieiras, que queda aí al lado, cerquinha, en Fene, fixemos un programa que se chamaba A Igualdade Conta,
para que se tivera en conta a igualdade. Entón, cada mes traíamos, pois, a unha persona que nos viñera a contar contos da igualdade, contos que falaran de que as nenas e nenos teñen que ter as mesmas oportunidades. E a partir de aí, pois naceron estes contos e estamos moi contentas de que perduren e que aínda gusten as nenas e os nenos, porque xa teñen uns cuantos anos, pero, bueno, nos siguen emocionando moito, non sei. Para deixar pegada do teu paso polo noso colexio, nun día tan sinalado, gustaríanos que nos firmases no noso libro de ouro da Biblioteca Soños de Andé, pois sería todo mundo. Pois eu encantada, para min é unha honra moi grande firmar no libro de ouro de Madrid. Aquí podes, mira, podes poner aquí para Desexamos que o paso polo noso colexio gustache moito e que as zonas de diversidade e igualdade do noso barrio Loro Loreto foran pois a nós, encontramos verte con nós. Agora Paloma vai pasar polo noso estudo de grabacións. Os nenos de quinto vanche facer unha pequena entrevista. Un forte aplauso e grazas por vir. qué bonito. A ver, qué bonito. Mirad o que pon, qué precioso. 6 de marzo de 2020. As persoas especiais comparten o seu tempo e sabiduría cos demais, sen pedir nada a cambio. Agradecemos moito a tua presenza e colaboración. Apertas de igualdade dende o CEI plurilingüe de Andrade.